Prisión provisional comunicada sen fianza pro asasino confeso das tres mulleres de Valga. José Luis Abet pasou esta mañá a disposición xudicial nos xulgados de Caldas. Acolleuse o seu dereito a non declarar, indicando que hoxe non estaba en condicións de facelo. Entretanto, esta tarde quedou aberta a capela ardente das tres vítimas mortais. Está instalada no Auditorio Municipal de Valga. Mañá tarde terá lugar o funeral. Que tal, saúdos? As mostras de pesar sucederonse hoxe por toda Galicia. En Pontevedra houbo un acto ás portas da subdelegación do Goberno e en Valga, no lugar do crime, o alumnado do instituto da localidade organizou unha concentración e gardou tamén un minuto de silencio. En menos dun minuto, imos con todos os datos. Antes titulares. Un dispositivo de seguridade durante o Día das Peñas da Guadalupe de Rianxo deixa un total de 17 denuncias, a maioría delas por consumo de alcohol por menores. Comezan as obras na rede de abastecemento de auga na rúa Corredoira Luís Cadarso en Noia. A actuación mellorará tamén o servizo das rúas Galicia e Travesía. O PP denuncia que as instalacións da piscina de Cambados continúan pechadas. Preguntarán polo asunto no vindeiro pleno provincial. Boira acollerá este vindeiro domingo a sexta edición do Trail Castelo de Vitres. A proba prevé reunir a 200 corredores. O asasino de Valga xa está na cadea. A xuíza decretou para o autor do triplo crime prisión provisional comunicada e sen fianza. Está imputado de 3 delitos de asasinato, o que podería conlevar unha pena de prisión permanente revisable. José Luis Abet pasou esta mañá a disposición xudicial nos xulgados de Caldas. Acolleuse o seu dereito a non declarar, indicando que hoxe non estaba en condicións de facelo. O autor confeso do triplo crime de Valga chegou aos xulgados de Caldas contra as 11:20 da mañá, custodiado por numerosos axentes da Garda Civil. Co rostro descuberto, José Luis Abet baixou do coche e accedeu ás dependencias xudiciais a través dun cordón policial. Detrás desa liña, numerosas persoas que recibiron o home con berros e insultos. ¡Hijo de puta! Despois de varias dilixencias previas, o asasino confeso das tres mulleres pasou declarar perante a xuíza que se atopaba de garda no momento do crime e que, ademais, é a competente en casos de violencia de xénero. Eran case as 12 do mediodía. Segundo apuntan fontes xudiciais, Abet considerou que hoxe non estaba en condicións de declarar. A maxistrada decretou para el prisión comunicada e sen fianza pola comisión de 3 presuntos delitos de asasinato. Isto podería conlevar unha pena de prisión permanente revisable. A mesma condena imposta, por exemplo, a David Oubel, o asasino das dúas nenas de Moraña no ano 2015. Durante toda a mañá a expectación foi máxima. As portas dos xulgados permaneceron durante horas numerosos medios de comunicación e tamén moitos veciños indignados e horrorizados co acontecido onte en Cordeiro. Creo que deberíamos de estar aquí, porque, bueno, xa non é que só sea un asesinato, é que, bueno, creo que temos que entre todos facer un poquinho de forza para que cambien as leis, bueno, para ver ya cara a este sinvergüenza, máis que nada porque deixou 2 nenos ahora solos. Bueno, eu creo que nadie ten dereito a quitarle a vida a nadie. Para mirar este asesino que non hai derecho que matar a 3 persoas. La suegra, la cuñada e la exmujer, claro. Isso non hai derecho. Para que lle fixeran a él o que él fixo. Vale? Outro tanto como él fixo. Nos acercamos para defender que salga unha lei que acabe con isto. Porque quien arruina todo esto es una ley mal hecha. José Luis Abet abandonou o xulgado de Caldas pasada a 1 do mediodía, desta volta coa cara tapada por un axente. 3 mulleres asasinadas, 2 nenos orfos e, en definitiva, unha familia destrozada. Os menores de 4 e 7 anos que presenciaron como o seu pai mataba a súa nai pasaron xa a noite na casa dun familiar. Con todo, polo de agora, aínda non se tomou ningunha decisión sobre a súa patria potestade. Os rapaces están recibindo atención psicolóxica, ao igual que o marido e pai das vítimas. O que máis necesita, por suposto, os nenos, non? Dos que xa desde o primer momento hai apoio psicolóxico, pero tamén o pai, porque era a muller e eran as dúas fillas, non? Era a súa familia, polo tanto, bueno, a situación é bastante fuerte e estamos en eso, non? Intentando axudar, colaborar no que podemos, ca colaboración, por suposto, tanto da Xunta de Galicia como dos distintos organismos que prestaron a súa colaboración.
E a capela ardente cos corpos das 3 mulleres asasinadas abriu a primeira hora desta tarde. O velorio conxunto está instalado no Auditorio Municipal de Valga, na parroquia de Cordeiro, moi preto da vivenda familiar. O Concello ofreceu esta opción que aceptaron os familiares das vítimas. Polas instalacións desfilaron ao longo desta tarde moitos veciños, familiares e amigos de Sandra, Alba e María Elena. O funeral das 3 asasinadas terá lugar mañá, vaise celebrar tamén no Auditorio Municipal. Será ás 6:30 da tarde. Bueno, Pontevedra foi o escenario da condena institucional do triplo asasinato machista. Diante da subdelegación do Goberno concentráronse representantes políticos dos corpos e forzas de seguridade do Estado e de colectivos sociais. Estiveron encabezados polo delegado do Goberno en Galicia, que animou a denunciar calquera indicio de violencia machista para evitar este tipo de desenlaces. Case minuto e medio de aplauso para romper 5 de silencio en memoria de Sandra, Alba e María Elena. Hoy es un día triste, como ayer, como cada vez que una mujer es víctima de una violencia de género. Pero la sociedad en su conjunto tiene que rebelarse contra el negacionismo y contra todo viso de poner en duda o dulcificar lo que es llanamente una crueldad, un terrorismo machista. O delegado do Goberno en Galicia pediu a complicidade da sociedade para loitar na erradicación da violencia machista, sobre todo denunciando as situacións que parezan sospeitosas. Que ahora empiezan a decir vecinos de que esto se veía venir, etcétera. Bueno, pues los vecinos y las vecinas que puedan pensar de que existe en algún lugar la posibilidad de que pueda producirse una violencia de género, yo les animo a denunciarlo, a denunciar cualquier viso de posibilidad que exista esto, porque es la forma de poder combatirlo y de prevenirlo. Javier Losada explicou tamén os avances na investigación, onde puido recuperarse a arma coa que presuntamente José Luis Abet cometeu os asasinatos das 3 mulleres. Localizouse no punto sinalado polo autor confeso do crime, que confesara que atirara ao río Tambre. Se ha localizado un revólver, que es un revólver de calibre 32, con una munición también en el lugar donde dijo esta persona que había tirado este arma, y en este momento pues las fuerzas de seguridad, la Guardia Civil, está haciendo la investigación para ver la trazabilidad de ese revólver. No tenía ninguna licencia, es un arma obtenida fuera de los circuitos que existen en... Nesta xornada sucederonse as mostras de condena por este triplo crime de Valga. Houbo actos en Caldas, Pontecesures, Sanxenxo, Cambados e, por suposto, no lugar do asasinato en Valga. O alumnado do instituto da localidade concentrouse ás portas do centro. Despois de ler varios textos de apoio ás víctimas, gardaron un minuto de silencio. A dor polo triplo crime de Valga esténdese por toda a xeografía galega. En moitas localidades do país houbo hoxe actos de repulsa. No Instituto Valgués, os alumnos e alumnas concentráronse esta mañá ás portas do centro. Para nós é un acto máis simplemente que se coincide coa desgraza de que acontecese aquí en Valga, non? Cun sinxelo acto quixeron amosar o seu pesar pola morte das 3 mulleres. 2 das vítimas, Sandra e Alba, estudaran neste mesmo instituto. 3 rapaces foron os encargados de ler cada en seu texto, un pequeno xesto en defensa da liberdade da muller e da fin da violencia machista. Siempre vivas, calladas, siempre muertas. Mariposas de invierno en alfileres. Alondras tristes para siempre mudas. Selláronle sus bocas con pétalos de sangre. Esculpieron sus risas sobre mármoles fríos. Dejaron a sus hijos a solas en el aire. Y ya sus ojos ciegos ruedan por los abismos. Son mujeres sin nombres, sin edades, que levantan sus voces en la ausencia, esperando una luz que les redima del terror, de la injuria, de la fuerza. Por que na imaxe do amor puro a moza estaba morta? Por que no mito que te ceches urdiches o abandono? Por que no afán de posuirme cegaches os meus ollos? Como se pode amar o camiño da morte? Como se pode amar o silencio do medo? Que non é amor ese velo de sombra, non é amor a negación do soño. Maldita sexa a man que tira a pedra, maldito na semente no futuro o nome dos que erguen ese muro. Sobre peitos que alentan, sexa edra, nai piadosa a cubrilas, nai que medra a reclamar a vida en berro puro. Tras a lectura, o patio do colexio emudeceu en recordo das víctimas. Un silencio que rachou co aplauso dos centos de rapaces e rapazas que participaron nesta concentración. Nesta xornada houbo tamén homenaxes en Caldas, Pontecesures, Sanxenxo ou Cambados. Para mañá hai convocadas máis dunha vintena de protestas en toda Galicia.
En outra marxe da ría de Arousa tamén se sucederon actos de repulsa contra o triplo asasinato de Valga. A totalidade dos concellos das comarcas do Barbanza e Muros-Noia convocaron este mediodía concentracións ás portas dos seus consistorios. Foi o caso de Boiro e tamén de Noia. Nestes dous concellos foron os seus respectivos alcaldes os que presidiron as concentracións. Uns actos os que tamén se sumaron a práctica totalidade dos membros das dúas corporacións, así como tamén funcionarios e traballadores municipais e tamén veciños que quixeron sumarse a esta convocatoria. Os dous actos remataron cun emotivo e sonoro aplauso en solidariedade coas víctimas e os seus familiares. Coas 3 mortes de onte en Valga, o número de mulleres asasinadas en España no que vai de 2019 elévase a 41. Xa saben que hai un número de teléfono que poden chamar se son víctimas da violencia machista e o 016 é un teléfono de balde que non queda registrado na factura, aínda que sea aconsellable borralo da lista de chamadas do teléfono móvil. Un dispositivo de seguridade realizado durante o Día das Peñas nas festas da Guadalupe de Rianxo deixa 17 denuncias, a maioría delas por consumo de alcohol por menores. A Policía Local e a Garda Civil de Rianxo, apoiados por axentes da Policía Autonómica, en total uns 20 efectivos, uniformados e de paisano, realizaron na tarde de onte, durante a celebración do Día das Peñas nas festas da Guadalupe, un dispositivo de seguridade cidadá, que deixou un total de 17 denuncias por consumo de alcohol a menores, 10 denuncias por tenza e consumo de sustancias estupefacientes, 14 inspeccións a establecementos e 65 identificacións preventivas. Por outra banda, durante esta pasada madrugada, unha patrulla da Garda Civil interceptou tamén a un vehículo que circulaba de forma temeraria polo Paseo da Ribeira. As probas de alcoholemia realizadas ao condutor deron un resultado de 0,63 e 0,60, respectivamente, en aire expirado, polo que se procedeu a tramitar contra el a correspondente denuncia administrativa. O Executivo de Noia iniciou esta mañá as obras na rede de abastecemento de augas na rúa Corredoira Luís Cadarso. A actuación permitirá mellorar tamén o servizo á veciñanza das rúas Galicia e Travesía. A execución das obras iniciadas esta mañá na rúa Corredoira Luís Cadarso obrigaron a cortar o servizo de suministro de auga entre as 8 e as 3 da tarde, non só nesta rúa, senón tamén nas rúas Travesía e Santísima Trinidade, así como na marxe dereita da rúa Galicia, en dirección a Santiago. A actuación ten como principal finalidade a mellora na rede municipal de abastecemento de auga ao seu paso pola zona. Os traballos están a ser acometidos pola Brigada Municipal de Obras. E a situación da piscina de Cambados estará presente no vindeiro pleno da Deputación de Pontevedra. O Partido Popular vai plantexar unha pregunta ao Goberno provincial sobre os motivos que fan que as instalacións continúen pechadas. Para os populares, trátase dunha nova mostra da falta de xestión do equipo de Carmela Silva. A piscina de Cambados continúa pechada e sen nova data de apertura, aínda que se anunciara que as instalacións abrirían o 15 de setembro co novo curso escolar, a día de hoxe non están dispoñibles. Todavía non se sabe nada, que iso é o peor de todo. Entonces, nós creemos que non se pode estar tomando o pelo aos veciños e veciñas. Durante 4 anos estuveron mentindo descaradamente aos veciños e veciñas, e queremos que dunha vez por todas pois tendrán que poñer unha data e solucionar os problemas que están ocasionando. Hai que lembrar que ano pasado non se pudo vir aquí cos colexios porque, estaba en obras. O Partido Popular desembarcou ás portas do Pombal para denunciar esta situación. A formación municipal estivo acompañada polos deputados provinciais que levarán a problemática ao próximo pleno da Deputación. E, polo tanto, o Concello de Cambados, os veciños de Cambados merecen unha explicación. O Grupo Provincial vai tomar a seguinte medida. No próximo pleno ordinario da Diputación nos dirixiremos ao Goberno Provincial para exixir unha explicación pública, faremos unha pregunta en concreto cales son os motivos, e isto demostra unha vez máis a falta de xestión da alcaldesa de Cambados, Fátima Val, da falta de xestión da Diputación de Pontevedra, que lidera Carmela Silva. As obras da piscina arrincaron o 1 de marzo de 2018 despois de que a Deputación modificara un proxecto deixado polo Goberno do Partido Popular, que aseguraron que era irrealizable. Ano e medio despois do inicio dos traballos, as instalacións continúan pechadas.
pronto fará 2 anos dunha obra que se tiña que haber acometido en 9 meses, que foi improvisación sobre improvisación, chapuza sobre chapuza, a día de hoxe estemos na situación que estamos. Moitos veciños están a empregar as instalacións de Sanxenxo e Vilagarcía á espera de que as cambadesas estean listas. Os populares denuncian que o baile de datas de apertura prexudícaos, xa que moitos perderon as súas matrículas noutras piscinas confiando en contar coas de Cambados para este curso. Pazo Baión súmase a Vendima. Hoxe arrancaron os traballos de recollida da uva na mítica propiedade dependente da cooperativa Condes de Albarei. 50 vendimadores recollerán o froito da campaña en 22 hectáreas de viñedo nunha vendima da que se agarda menos cantidade, pero moita calidade. Condes de Albarei arrincou hoxe a vendima da súa finca máis emblemática. 50 vendimadores traballan xa na recollida da uva das 22 hectáreas de viñedo de Pazo Baión, nunha colleita que segue a tónica do resto da denominación de orixe. Cousas a comentar ou a destacar é o estado sanitario que temos este ano, a verdad que é óptimo. Se vamos debaixo da parra podemos ver que os racimos están en perfecto estado. E tamén quizás comentar un pouquiño que sí que este ano o racimo é un pouco máis pequeno e as vallas son máis pequenas, o que imos ter menos rendimiento, pero bueno, sabedes que aquí en Pazo Baión sempre sabemos andar entre 8.000 kilos hectárea, pode ser que este ano 6.000, 7.000, pero dentro do habitual, ¿no? Aquí primamos a calidade frente á cantidade. A intensidade aromática é unha das calidades que fan esta colleita interesante para a adega. Aínda que a falta de chuvia se levou a acidez, confían en conseguir finalmente os mellores resultados. Yo creo que va a ser de las más aromáticas en los últimos 3 años al menos. Sí es cierto que va a ser un poquito más ácido, que nos tocará pues eso. Por eso vamos despacito y escogiendo muy bien qué parcela ya está más adelantada, cuál menos. Nos tocará trabajar un poquito más con las lías en bodega este año para que esa acidez pues se note menos o se perciba menos aunque esté ahí, pero pienso que la calidad va a ser muy buena. Na adega calculan que recolleran ao redor de 130.000 kilos de uva, un 6.000 por hectárea. Con eles elaborarán o exclusivo viño que se etiqueta na marca Pazo Baión. Interesa que haxa unha boa acidez, unha boa grado alcohólico probable, senón buscamos tamén unha intensidade aromática, ¿no? Pois que a piel este no seu momento, que a pepita este ben madura, e todos esos componentes ao final van nos axudar a poder macerar esa uva na adega, extraer todos esos aromas e, bueno, poder traballar despois co viño para que sea un viño pois que tanto podes consumir no momento de salir ao mercado como que teña unha boa garda, ¿no? Pois porque traballase moito no viñedo. Entre os vendimadores contratados, 10 forman parte do programa de reinserción de drogodependentes desenvolvido por Condes de Albarei dende a compra de Pazo Baión no 2008. E máis cousas, o grupo Gealsa Rianxeira saca ao mercado a súa nova gama de conserva rianxeira de atúns bonitos 100% sostibles, ademais de mexillón, salmón ao natural, mariscos e sardiñas. Todos os atúns bonitos de Rianxeira contan co recoñecemento do selo azul de MSC, a certificación de pesca sostible máis exixente do mundo. O novo catálogo de Rianxeira conta tamén con importantes innovacións como a aposta clara polos ingredientes ecolóxicos como parte do compromiso total da marca co medio ambiente e pola excelencia dos seus ingredientes. E despois de 4 días de celebracións, a Pobra do Caramiñal despediu onte pola noite as festas do Divino Nazareno, os festexos de maior sona pro municipio onde se mestura o fervor relixioso e tamén o lecer. Como ven sendo habitual nos últimos anos, o último día estivo especialmente dedicado aos máis pequenos cun gran parque infantil con hinchables, xogos e obradoiros na praza Alcalde II Durán. Pola noite, a actuación tamén dunha das mellores orquestras de Galicia, a Panorama, que conseguir reunir na antiga Praza Maior a numerosos veciños e visitantes que quixeron gozar do último día da festa. Como é tradición, o espectáculo de fogos artificiais e acuáticos no paseo da Praia do Areal puxo o broche de ouro nazareno que xa se despide ata o ano que ven. Comezan os traballos previos para deseñar o primeiro dos camiños escolares seguros en Vilagarcía. A concelleira de Mobilidade e o equipo redactor reuníronse esta mañá cos directores dos centros escolares da Lomba para expoñerlles as fases do proxecto. Os centros trasladarán as familias a iniciativa e as enquisas sobre os desprazamentos de cada unha delas para levar os nenos e as nenas ao cole.
O Concello de Lousame desenvolverá este próximo venres ás 7 na Casa de Cultura un obradoiro gratuito de reciclaxe dirixido a mozos a partir de 14 anos. Enmárcase no proxecto Mocidade en Movemento do programa de voluntariado Xuventude Activa Lousame 2019. O Concello de Ribadumia renovou o convenio coa Fundación Amigos de Galicia para seguir colaborando con esta entidade cunha subvención de 2.500 euros pro ano 2019. A Achega recoñece o labor que a entidade realiza coas campañas solidarias, cos eventos culturais e coa axuda directa ás familias máis desfavorecidas. A Fundación tamén atende a fogares de Ribadumia. A Concellería de Cultura de Boiro organiza mañá mércores ás 6 da tarde na Biblioteca Municipal da Casa de Cultura da Cachada unha sesión de contacontos. Levará o título de Contos e outras andrómenas e correrá a cargo de Pedro Brandariz. Está dirixido a nenos entre 4 e 10 anos. Sanxenxo acolle nesta fin de semana o Campeonato Europeo Eurodance 2019. Será os días 21 e 22 no entorno da praia de Silgar, onde os competidores superarán os 160 km/h. A cita está organizada polas Federacións Española e Galega de Motonáutica e Real Club Náutico de Sanxenxo. Es una concesión de la Federación Internacional de Motonáutica, una cita con el motor de alto nivel que no ha sido fácil conseguir para España, ya que otros países pujaban por ser sede del mismo. Este ano o Campeonato de Europa, xa o ano pasado foi o Campeonato de España, pero este ano o Campeonato de Europa. Esperemos que po ano que ven, co apoio da Xunta de Galicia, que eu lle estaba comentando antes da presentación ao secretario xeral, que creo que debemos de apostar por ir a buscar o Campeonato do Mundo. Sí, desestacionalizar las temporadas. Yo creo que los eventos deportivos pueden y deben ser un elemento fundamental para trabajar ese nicho de la economía que es tan fundamental y tan importante y lograr ese maridaje entre el turismo y el deporte, por el que realmente desde la Xunta hacemos una apuesta importante. Nesta proba daránse a coñecer os campións de Europa das categorías Class S1 e Class Promotion con competidores chegados de Bélxica, Portugal e diferentes puntos de España. O percorrido será un trazado de boias de máis de 6 km dende a contorna do Paseo Xoán Carlos I, o Real Club Náutico de Sanxenxo, a praia de Silgar, Portonovo, Punta Cabicastro e o centro da ría de Pontevedra. Os competidores terán que completar ao redor de 11 voltas. Esta mañá presentábase no Concello de Boiro a sexta edición do Trail Castelo de Vitres. A proba disputarase este vindeiro domingo. A principal novidade deste ano é que contará con dúas distancias, unha de 26 km e outra menos exixente de 15. Os afeccionados ao trail volverán a ter unha cita esta vindeira fin de semana en Boiro, coa disputa o domingo do Trail Castelo de Vitres, organizada polo Club Tribu Trail, en colaboración co Concello. A proba que chega este ano a súa sexta edición terá como novidade principal que constará de dúas distancias. O tradicional percorrido longo de 26 km sumaráselle outro menos exixente, de 15. A decisión de facer dúas distancias foi un pouco por animar a calquer persoa que lle guste o deporte de montaña a poder participar. Creíamos que cunha proba dunha sola distancia e co nivel de exixencia que tiña o Castelo de Vitres, pois igual se facía un pouco dubitativa para a xente que todavía estaba empezando. Entón queremos seguir mantendo a esencia dunha carreira dura de montaña e a esencia dunha carreira icónica xa no mundo do trail gallego e incluso nacional, pois hai xente de Asturias e así que ven á proba. Queremos dar un paso máis na repercusión que poida ter a proba. Nesta edición, este ano, incluímos pois un terceiro tempo que cada vez está máis de moda neste tipo de competicións, que vai ser unha degustación dunha paella para todos os participantes e os acompañantes que queiran, pois para que queden na zona e procurar que posteriormente poidan disfrutar pois de todo o que é o entorno do Barbanza, de Boiro, da súa praia, se o día o permite, ou senón pois das súas rúas e da súa hostelería. Dende o Concello agradeceron ao club organizador a celebración desta carreira, que transcorre por un entorno de gran beleza paisaxística e arqueolóxica, como é o Castelo de Vitres. Un entorno envexable que é o noso monte e por todos os sendeiros de Boiro, e que, como non remata no Castelo de Vitres, donde se pode contemplar toda a ría da Arousa. Por eso animo a todos os amantes da naturaleza a anotarse a este trail
e que é máis que unha carreira. Dende a organización agárdase unha participación próxima aos 200 corredores. A inscripción estará aberta ata este xoves a través da páxina web de galitimin.com. E falamos tamén de ciclismo. Arrancou xa o circuito Bike Series 2019 que organiza a Asociación Arousa Neo coa disputa da BTT de San Martiño. A proba, con saída e chegada no campo de fútbol da Trinidade na parroquia ribeirense de Oleiros, contou cunha participación de ao redor dun cento de corredores. A vitoria final na categoría absoluta masculina foi para Suso Torrado do Club Ciclista Barbanza, que se impuxo nun apurado sprint ao seu compañeiro de equipo Xosé Manuel Prado. Os dous completaron o percorrido duns 40 km na súa ampla maioría por pistas de terra cun tempo d'1 hora e 49 minutos. Por detrás deles, en terceira posición, entrou Claudino Mirón do Club Peña Ciclista Toxo de Noia. A próxima cita do circuito Bike Series 2019 será o domingo 6 de outubro coa BTT de Posmarcos no concello da Pobra do Caramiñal, para rematar o domingo 20 de outubro en Porto do Son coa contrarreloxo de Portosín. Facemos agora unha pausa para a publicidade. En cuestión de minutos estamos de volta aquí en Canal Rías Baixas para contarlles as noticias da cidade de Pontevedra. Ata agora.